Douvos a benvida a todos e a todas a este novo webinario que organizamos dende a Oficina Económica de Galicia, que hoxe estará centrado nas axudas que destina o IGAPE á internacionalización. En concreto, falaremos de FOEXGA e Galicia Exporta Organismos Intermedios. En primeiro lugar, voulle dar paso a Ángeles de Castro, da Oficina Económica, que vai presentar brevemente os servizos gratuitos que tedes ás empresas á vosa disposición. Así que, Ángeles, benvida. Hola, benvidos a todos, gracias Andrea, moitísimas gracias por acompañarnos neste novo webinar, Axudas de IGAPE a Internacionalización, FOESGA más Galicia Exporta, Organismos Intermedios. É importante este novo webinar tanto para Galicia, pero un obxectivo moi importante é que Galicia e Europa en xeral sea máis competitiva e intelixente, promovendo unha transformación económica, innovadora, intelixente, unha conectividade regional coas tecnoloxías da información e as comunicación e reforzar o sostenimento de toda a competitividade das empresas a través tamén da creación de emprego e ten unha prioridade, unha transición digital inteligente con estas axudas e estas misións a través dos organismos intermedios e de FOESGA. Eu, como xa dixo Andrea, formo parte da Oficina Económica. Nuestro objetivo principal da oficina é ser un punto de acollida centralizado para facilitar e axilizar a implantación e posta en marcha de novas iniciativas galegas, tanto de empresas, emprendedores, pymes, mediante prestación de servicios, atención, asesoramento e acompañamento persoal individualizado, simplificando basicamente todos os procesos e saber conectar con as empresas con os recursos adecuados, individualizados para cada unha delas. Queremos ser un ponte que conecta as empresas con a administración, un punto único de información, é dicir, ser un referente para Galicia, tanto para as empresas galegas implantadas aquí, como as empresas que queran vir implantarse en Galicia. Somos un gran equipo de persoas, informamos sobre os programas de axuda, sobre as líneas de financiación as que poden optar as empresas, os servizos de asesoramento, os préstamos, prestamos todos os servicios e informamos non só das axudas do IGAPE, senón de outros organismos en coordinación coas consellerías e demais administracións, como pode ser diputacións, concellos, etc. Para iso contamos con un equipo permanente en exclusiva da Oficina Económica situado nos servicios centrais de Santiago de Compostela, no IGAPE, e varias persoas que estamos na periferia, como no meu caso na Oficina Territorial de A Coruña e outras persoas na Oficina Territorial de Vigo. Tamén contamos con un grupo de máis de 90 profesionais expertos para prestar servicios de asesoramento de forma gratuita en diferentes ámbitos para todas as empresas, un ámbito xeral, cando queran apoiar algún proxecto que necesite un plan individualizado, ou ámbitos máis específicos como pode ser a enerxía, a innovación, a industria, a competitividade. En conclusión, a finalidade da oficina é posicionar a Galicia como un destino atractivo e diferenciado para atraer a inversión e facilitar as novas implantacións e inversións e captar as novas cadenas de valor que podan ser interesantes para Galicia. Os animo a que visitades a página web nosa, oficinaeconomicagalicia.xunta.gal ou chamando ao 900 81 51 51. Moitas gracias por escoitarme. Sin máis, doi paso a miños compañeiros neste tan importante webinar. Graciña. Perfecto, moitas grazas, Ángeles. Agora vamos a pasar coa presentación das axudas e para iso temos con nos a Manuela Campos, a Placeres Conde e a José Antonio Orgueira, que son da área de internacionalización do IGAPE. Vou a compartir a presentación que teñen. Moi ben, pois logo empezo eu. Como decía Andrea, chamame Placeres Conde, acabo de incorporarme recentemente na área de internacional. Vou vos presentar as axudas de Galicia Exporta a Organismos Intermedios. José Antonio, un técnico tamén da área internacional que se encargou de tramitar os expedientes nestas convocatorias anteriores, ten amplia experiencia en esta liña.
Entre os dous intentaremos eso, aclarar, sobre todo voume centrar en explicar as novidades que hai respecto ás convocatorias do ano anterior. Despois, entre os dous, intentaremos contestar se tedes algunha dúbida ou precisades algunha aclaración. Primeiramente, comentar a primeira novidade, a tramitación destas axudas vaise realizar a través da aplicación nova de IGAPE que se chama Espiga, na que xa se tramitaron as anteriores liñas de axuda das outras áreas do IGAPE. Tedes o enlace na propia sede do IGAPE. Ademais, como xa sabedes, hai unhas infografías que son un resume de todos os puntos máis importantes de cada unha das convocatorias, cun enlace á publicación no DOGA da resolución da convocatoria de axudas, que está na página principal do IGAPE, no apartado de infografías do ano 2025. Entón, con respecto á liña Galicia exporta organismos intermedios. O primeiro punto diferenciable, o máis diferenciable con respecto á convocatoria anterior é que neste caso a concorrencia é unha concorrencia non competitiva. Iso supón unha diferencia importante no sentido de que as solicitudes van a tramitarse en función da prelación temporal. É dicir, a orde de solicitude, de revisión de solicitude e de resolución das axudas é conforme a entrada na aplicación da solicitude completa. Se esta solicitude ten que realizarse algunha aportación ou por a nosa banda necesitamos requerir algún tipo de documentación, a nova data a ter en conta será a data na que esta documentación, as aportacións estén completas. A data de presentación será ata o 30 de setembro ás 14 horas. Temos un orzamento de 1,5 millón de euros, o que supón un pequeno incremento con respecto ao orzamento da convocatoria anterior. Entendemos que vai ser un orzamento suficiente para todas as solicitudes que se poden presentar. Isto implica que tampouco hai que intentar presentar todas as solicitudes á primeira hora, porque ademais, como novidade, nesta convocatoria tamén se contempla a posibilidade de que cada organismo intermedio presente diferentes solicitudes para gastos evidentemente diferentes. Entón, se supón que podedes ir presentando as solicitudes con un pouco máis de calma e agrupalas por períodos ou, bueno, como vosotros consideredes. Pero tedes a opción de presentar varias solicitudes durante todo o prazo de presentación. E despois, bueno, xa vos comentarei un pouco máis adiante, tamén como novidade hai a posibilidade de presentar unha modificación por cada solicitude que presentedes. Entón, tedes aí un pouco máis de marxe á hora de preparar os contidos. Quen pode solicitar esta axuda? Pois os organismos intermedios. Como ben sabedes, dentro de organismos intermedios se especifica no artigo 5 das bases, que son asociacións empresariais, consellos reguladores de denominacións de orixe protegidas, de indicacións xeográficas protegidas, agricultura ecolóxica, clústeres empresariais, centros tecnolóxicos, centros de apoio e innovación tecnolóxica e domiciliados en Galicia. A subvención máxima é de 400.000 euros para o total das solicitudes que presente o organismo intermedio. Esa subvención máxima, como se calcula? É un 70% dos costes directos máis os costes indirectos, o 100% de costes indirectos, que os costes indirectos supoñen un 7% dos costes directos. Entón, gasto mínimo subvencionable, 3.500 euros, excluídos costes indirectos. Tamén, como novidades, en canto a participación mínima, dependendo do tipo de acción, se son accións sectoriais, ten que participar o organismo intermedio solicitante. Nas accións grupais, o organismo intermedio hai dúas opcións, pode participar o organismo intermedio e polo menos unha PEME, e se non participa o organismo intermedio, ten que participar un mínimo de 2 PEMEs e como máximo 20 empresas. Ademais do organismo intermedio. Por cada empresa pode participar unha persoa e do organismo intermedio poden participar 2 persoas. Outras cuestións importantes a ter en conta.
bueno, as accións que se subvencionan son as mesmas que nas convocatorias anteriores. Hai 4 tipos de accións diferenciadas. As accións de promoción internacional, que son as de participación en feiras, misións comerciais a outros países e misións comerciais a Galicia, que son misións directas e misións inversas. Accións de marketing e comunicación internacional, campañas publicitarias en medios, deseño de material promocional conxunto. Accións de operatividade de internacionalización, subvenciónase a elaboración de bases de preparación de bases de datos, xestión de contratos, homologación de patentes e xestión de licitacións. E, por último, tamén se subvenciona accións de prospección en mercados internacionais. Todos os detalles deste tipo de accións que se promocionan atópanse, se non me equivoco, no artigo 6 das bases reguladoras. E no artigo 7 detállanse todos os gastos subvencionables para cada unha destas accións cos límites que hai para algún tipo ou algunha tipoloxía de gastos. Custes indirectos, como ben sabedes, son gastos administrativos, de suministración, seguros, mantenimento, limpeza. Esos, como vos comentaba antes, esos custes indirectos son o 7% dos custes directos que se presentan. Outras cuestións que temos que ter en conta, que de maneira excepcional son subvencionables os gastos que están efectuados e pagados con anterioridade a 1 de xaneiro de 2025, que é cando comeza o período de execución. Pero son os gastos que están relacionados con reserva de espazos, viaxes e aloxamentos, que foi unha solicitude que tiñamos, que polo que me comentaban, que se facía moi a menudo nas outras convocatorias. En segundo lugar, nas accións grupais, cando participen conxuntamente organismos intermedios ás PEMES, os gastos serán divididos de maneira equitativa, de maneira proporcional entre todas as partes implicadas. No caso de que participen só PEMES, como esta convocatoria de axuda está suxeita ao réxime de minimis, corresponde a totalidade do gasto subvencionado será repartido entre todas as PEMES participantes. Como vos comentaba antes, pódese presentar máis dunha solicitude por organismo intermedio, sempre, lóxicamente, que inclúan accións distintas e gastos diferentes. E admítese unha modificación por solicitude. A maiores hai outro tema importante que vamos a incluir tamén aquí na infografía, que a verdad que agora se nos pasou, é que as empresas participantes teñen que estar dadas de alta en programas avanzados do IGAPE de apoio á internacionalización, é dicir, o antigo, o que é coñecido como IG 192. Ou se xa o teñen, o informe ten que ser positivo con data posterior ao ano 2013. Prazo de execución e solicitude de cobramento. O prazo de execución comeza o 1 de xaneiro de 2025 ata o 30 de novembro de 2025 para aquelas accións que están comprendidas entre estas dúas datas. Noutros supostos, que haxe algunha actuación a final do ano 2025, o plazo de execución amplíase ata o 31 de xaneiro de 2026. E en todas as solicitudes podedes solicitar un anticipo que se resolve de maneira directa xunto coa resolución de concesión da axuda. En principio non vou entrar en detalles de tipoloxía de gasto e demais porque alongaría un montón esta presentación, pero bueno, quedamos a vosa disposición unha vez que teñades revisadas as bases con detalle para contestar vía mail a calquera cuestión que precisedes ou que consideredes que necesitades aclarar. Agora, se tedes algunha pregunta, pois xa nos comenta Andrea, entre José Antonio e eu tratamos de aclaralas. Sí, se tedes algunha dúbida en concreto sobre esta liña de axuda, podedes escribila no chat, que vexo que, por exemplo, xa hai algunha. Por exemplo, Xavier di, las pymes pueden participar en esta ayuda. Poden participar sempre da man dun organismo intermedio. O solicitante da axuda ten que ser un organismo intermedio, pero elas poden participar como beneficiarios. Perfecto. Pregunta Madría, bueno, máis ben un comentario. ¿Podrías dar más detalle de las acciones elegibles en operatividad internacional y licitaciones internacionales?
A ver, hai tres opcións, tres tipos de acción. O mellor eu penso que como son quizás as menos frecuentes e as máis, non digamos complexas, pero as máis liosas incluso na súa redacción, o mellor sería ir ás bases directamente e contemplar o que hai. Cota de bases as bases de datos de inteligencia que aí o que se subvenciona son a cota, o custo desa base de datos. Aquí o que Despois son hai as bases, adaptación de normativas internacionais, traducción de contratos e todo tipo de asesoramento legal en franquicias e demais. homologación de produtos, homologación de outras produtos. iniciativas que... Vale. Sigo lendo o chat. Patricia pregunta si el IGE 192 tiene que ser anterior o posterior a 2013. Ten que ter resultado positivo posterior ao 1 de xaneiro do 2013. E a Eh, solicitude ten que estar feita antes de que o organismo intermedio presente a solicitude de axuda. As empresas teñen que ter solicitado o IGE 192 con anterioridade á presentación da axuda por parte do organismo intermedio. solicitado. Efectivamente, solicitado, Solicitado. entonces, porque ás veces non se resolve tan inmediatamente. É certo que ao final terán que ter o informe positivo. Se non teñen un informe positivo, o cal é moi raro, excepcional, non poderían ser beneficiarias. Pregunta Lamia si esta ayuda es para gastos ya efectuados antes del 1 de enero o si es aplicable también para proyectos nuevos. No, básicamente para gastos posteriores ao 1 de xaneiro de 2025, excepto esos gastos de reserva que comentaba Sí, o o de reserva de espazo, de viaxes ou de aloxamentos, pero o resto de gastos teñen que ser todos posteriores a 1 de xaneiro de 2025. E máis, esos gastos de reserva teñen que ser Justificados, claro. justificados e de accións que se correspondan ao 2025. Ten toda a lógica, vamos, quero dicir. Non pode ser gastos de reserva de accións que se realizaran fora do prazo de execución que empeza o 1 de xaneiro de 2025. É dicir, se hai unha feira no mes de marzo, a reserva do espazo que se fixo ano pasado para esta feira do mes de marzo. Pregunta Roberto, ¿el plazo de resolución de las solicitudes cuándo se prevé? Porque otros años era septiembre y considerando que la ejecución acaba en noviembre no es muy factible, comenta. Aquí, neste caso, como é concurrencia non competitiva, vamos ir resolvendo a medida que entran os expedientes. Esta documentación completa. Pregunta Carlos, dixéchedes que para facer a solicitude hai que estar dado de alta... perdí unha pregunta. En donde? Comentachedes antes que para facer a solicitude teñen que estar... No, o solicitante son os organismos intermedios, pero as empresas beneficiarias, se un organismo intermedio quere inscribir empresas como beneficiarias, é dicir, se un organismo intermedio solicita axuda para 4 empresas que van a ir a unha feira, esas 4 empresas teñen que ter solicitado o IGE 192 con anterioridade á presentación da solicitude. O organismo intermedio non necesita ter ese IGE 192. Pregunta Isabel, para ser organismo intermedio, si la asociación empresarial tiene sede fuera de Galicia, pero tiene delegación en Galicia, ¿puede ser organismo intermedio? Quizás un placer es lóxicamente as empresas, en todo caso estamos falando lóxicamente das asociacións empresariais galegas e somos non deixamos de ser xestionar os fondos da Xunta de Galicia e os beneficiarios finais, que son as empresas, teñen que ser empresas galegas. Entón non entendo moi ben como pode ser un organismo de fora de Galicia. No, pero que además nos digo, Manuela, perdona, é dicir, as empresas sí poden ser non galegas, pero que teñen que ter un centro de traballo dedicado en Galicia con por lo menos un traballo. Sí, entonces non sei se o mellor estou equivocada, e o mellor si hai un Pero que non se- organismo a nivel nacional que asocia as empresas galegas, pero dubido. É que se di sempre, por exemplo, nos clusters, nos centros tecnolóxicos, dice domiciliados en Galicia, perdón. Daquela
se ten unha delegación, se as súas sedes están fora de... En todo caso, poderíamos verlo no seu momento. Vexo que preguntades tamén se podemos repetir de novo o número de persoas subvencionadas para organismos intermedios como pymes nas accións grupais, como nas accións individuais. O número de persoas. Non son o número de persoas, senón as viaxes, non? Eu creo que fala das Non son número de persoas. No, número de persoas. Unha por empresa, e no caso do organismo intermedio poden participar ao existir dúas persoas por organismo intermedio. Vale. Non sei se é mellor que igual sigamos ca seguinte axuda e logo retomamos as preguntas que tedes, porque senón non vamos a empezar nunca coa segunda Moitas axuda. grazas, Andrea. En todo caso, o que dixemos antes, as preguntas que non se contesten agora, pois faremos cargo delas e contestaremos. Sí, Logo, senón as para non contestamos facer un agora, webinario sí, largo. Bueno, pois eu contestámoslas son... por escrito. Grazas. Perdón, Eu son Manuela Campos, moitos de vos xa me conocedes, son responsable de promoción internacional e hoxe veño a falarvos do FOESGA. Veño a falarvos do FOESGA, que en realidade supoño que todos os que estades escoitando o programa que coñecedes xa, porque levamos con esta iniciativa que casi é clave dentro das axudas de internacionalización, levamos máis de unha década. E entonces, bueno, decirvos simplemente que está diseñado para impulsar a presencia internacional das pequenas e medianas empresas galegas mediante a participación, favorecendo a participación agrupada das empresas en misións comerciais e feiras internacionais, e que este ano o orzamento é de 2.380.000 euros, o que esperamos que nos permita executar máis ou menos unhas 130 accións internacionais. Moi importante cando falamos do programa FOESGA e cando queremos decir que é o programa FOESGA, en que consiste exactamente este fomento das exportacións galegas. O máis importante é que o programa que é promovido polo IGAPE realmente se realiza en colaboración coas cámaras de comercio de Galicia. As cámaras de comercio de Galicia que se adhiren ao programa como entidades colaboradoras e en realidade nos facilitan a labor tanto a nós como a vos as empresas que ao final acabades participando nas accións. O papel das cámaras é fundamental, é un nexo de unión entre as empresas e o IGAPE, xa que son elas realmente as que se encargan de organizar as accións, de coordinar a participación das empresas, ademais de xestionar as axudas das empresas co IGAPE, non? Aínda que neste momento non podemos falar concretamente de entidades colaboradoras, porque as propias bases establecen o prazo. Podes avanzar na presentación, Andrea, porque estou falando xa me adiantei. As propias bases establecen o plazo para a adhesión desas entidades colaboradoras que empeza mañá. Pois, que vos vou a decir? A estreita colaboración que temos con elas, pois podemos falarvos da intención e entonces podemos falarvos de que seguramente, e esperamos que así sexa, tanto a Cámara de Vigo como a Cámara de Coruña, como a Cámara de Tui, como a Cámara de Santiago van a ser nesta nova edición do 2025 entidades colaboradoras. Pois ben, como vos dixen, o obxectivo principal do programa está claro, que é apoiar a internacionalización efectiva das empresas e facilitar a presenza das nosas empresas nos eventos internacionais clave. En cuanto a que xa definimos o que, vamos a ver quen pode participar e como pode participar, non? O quen e o como. O programa está dirixido ás pymes, que cumpran basicamente 3 requisitos, porque, bueno, despois hai outros requisitos que son comuns a calquera subvención que se refiren a que temos que estar, pois, ao día nas obrigas coas administracións públicas, etcétera. Pero definindo as características específicas, quizás, son 3, basicamente. A empresa pyme, para participar nunha acción deste tipo, ten que ser unha empresa que teña un centro de traballo en Galicia, ten que ser unha empresa que teña ao menos un traballador e ten que ter unha presenza nos medios digitais internacionais. É dicir, ten que contar un mínimo de visibilidade exterior. Isto, bueno, pois en realidade cunha páxina web en inglés pois é suficiente. Todos sabemos que o mercado internacional é un mercado
farto e difícil, que leva moitos recursos, non só de promoción, sino tamén de recursos humanos e moito esforzo. Un deles, pois, é o contar cunha presenza en medios digitais, para que nos vexan e sepan quen somos. En cuanto a como participar, ben, cada acción internacional, xa sexa unha misión ou sexa unha feira, é convocada especificamente por unha Cámara de Comercio. E aínda que o calendario de accións que teremos para todo o período previsto por estas bases poderá consultarse na web do IGAPE. Neste momento, lóxicamente, vos decía antes, aínda non temos ou non podemos falar oficialmente de entidades colaboradoras adheridas, polo tanto, aínda non podemos falar tampouco das misións ou das feiras en concreto. Aínda que vos dixen, temos esa previsión de ter aproximadamente unhas 130 accións. En todo caso, en canto se produza acción, que será nas próximas semanas, a adhesión das entidades colaboradoras, tamén poderedes consultar na nosa web ese calendario de accións totais previstas, que non quere dicir tampouco que non sufran modificacións. Todos sabedes o que ocorre moitas veces coa planificación de diferentes eventos no estranxeiro, que ás veces, pois, sobre a marcha, temos que cambiar de plans, non? Pois igual que as empresas cambiades de plans, nós, precisamente para facilitarnos que esa adaptación aos cambios que son cada vez máis intensos, pois tamén vamos cambiando ese calendario. Cada unha das accións, isto é importante, xa como empresa, cada unha das accións vai a ter a súa difusión propia, porque será difundida, lóxicamente, pola Cámara de Comercio convocante, será difundida tamén por nós, pero cada difusión para cada acción terá unha difusión propia, terá unhas datas de celebración e uns plazos de inscripción propios, porque ven determinado realmente polo evento ao que se acuda. Imaginade unha feira que se celebra nunhas datas determinadas en un país determinado, pois convocarase coa antelación suficiente que nos permita organizala e, lóxicamente, terá tamén un prazo de inscripción que rematará con unha data que sexa eficiente para poder garantir a correcta participación na acción. En todo caso, o calendario de accións poderá desenvolverse ata marzo de 2026 e as empresas, para inscribirse, o que teñen que facer é cubrir un formulario. Non fagades caso dese número que nos poñen na transparencia porque está mal, xa o vexo eu que está mal. Teredes que cubrir un formulario. Este formulario pídenos unha información que consideramos é necesaria para ter os datos básicos de cara a organizar a vosa participación nese evento, aínda que logo, lóxicamente, teredes a comunicación directa cos técnicos das cámaras de comercio que organizan e sobre a marcha pois se vai engadindo moita máis información. En todo caso, o formulario cúbrese na oficina virtual do IGAPE, o formulario fírmase e o formulario asinado entrégase xunto coa cuota correspondente da acción na Cámara de Comercio, que convoca a acción. E entonces, si avanzas, por favor, Andrea, como acabo de falar da cuota, teño que falar tamén do que en que agrupa esa cuota ou que inclúe esa cuota, non? A Cámara de Comercio convoca unha acción, a Cámara de Comercio, lóxicamente, establece unha cuota para ver, para xuntar de alguma maneira todos aqueles costes que son necesarios para garantir a participación da empresa na acción. En canto a isto, pois agora falamos das subvencións e dos gastos cubertos. Os gastos cubertos son bastante amplios e son do tipo, lóxicamente, dos necesarios para levar a cabo as accións deste tipo. Inclúyense, por entender, as cuotas de inscripción nos eventos, as viaxes ao aloxamento, os traslados grupais en destino, a asistencia en elaboración de axendas, por exemplo, cando se realiza unha misión comercial, intérpretes, alquileres de espacios expositivos, decoración, etc. En todo caso, as bases recollen exactamente que tipos de gastos se recollen. Pode ser que algún, máis ben dos que non teñen un importe máis grande, non este expresamente recollido, pero pensamos que o gordo do que poden ser os custos si están recollidos. Estes custos directos achacables á acción subvenciónanse cunha intensidade do 70%, pero que ademais se nos permite engadir un porcentaxe de custos indirectos
para sumarlle a estes costes, a porcentaxe en concreto é do 7%, e entonces, cando calculamos a intensidade de axuda real sobre o que son o custo de acción, acabamos chegando a un 71,96% desos custos directos. Os custos directos teñen uns límites, lóxicamente, porque bueno, tamén son exixencias de FEDER, porque sabedes, ou se non digo eu, estas axudas están tamén, como as de organismos intermedios, cofinanciadas con fondos FEDER. E entonces, pois, bueno, os límites son máis altos no caso das accións do tipo expositivo, como as feiras, porque, lóxicamente, vamos a ter componentes como son os custos de contratación de espazo, de decoración de stand, que van a elevar moito máis que unha misión comercial, por exemplo. Entonces, unha feira terá uns límites, a participación nunha feira terá un límite de 32.000 euros de custo subvencionable, ou que para calcular a subvención se lle aplicaría ese 71,96%, e en canto ás misións comerciais vai a depender de si a misión comercial se desenrola nun só país ou se a misión comercial se desenrola en máis dun país. Si en un só país son 8.000 euros de límite e si se desenrola en máis dun país podemos chegar a 10.000 euros de límite. Cando pode ser que unha acción se desenrole en máis dun país? Pois, bueno, imaginemos que pois hai dous eventos expositivos ou dous eventos expositivos en países que están cercanos, e entonces pois planificámoslas nas mesmas datas ou seguidas, porque realmente estamos aproveitando a viaxe que a todos nos ven ben a forrar tanto en desplazamentos ás veces como en tempo de que o noso persoal pois este fora aí acudindo a estes eventos, non? Penso que en cuanto a prazos importantes, falando de cara ás empresas, van a tener que atender como dixen antes, a cada convocatoria, porque son as cámaras realmente as entidades colaboradoras as que teñen os prazos de solicitude de adhesión, nos que non vou insistir, porque, como xa dixen antes, levamos moito tempo traballando xuntos e eles si o teñen moi claro. En todo caso, a convocatoria de solicitude de accións, que tamén a realiza a Cámara está soportando, ou as cámaras están soportando toda esta labor para a beneficio das empresas, pois é ata o 31 de outubro, de forma que tamén, como reflexión, cando se publica o calendario con todo o que podemos planificar, se en algún momento por parte de un grupo de empresas, lóxicamente non porque sempre estamos pensando en participacións agrupadas, existise un interés enorme en realizar unha destas accións en algún país ou en algún entorno, en algún mercado onde non estuvese previsto, incluso ata esa data límite, ata 31 de outubro, se podería plantexar, aínda que non estuvese en principio previsto nese calendario inicial. O que sí é importante para as empresas é que, aínda que son as cámaras as que xestionan toda a tramitación da subvención con nós, o IGAPE, hai un prazo de execución que ven marcado cun fin, onde hai que presentar unha solicitude de cobro. Este prazo é dun mes, unha vez terminado o evento. E entonces, sí, vos quero pedir ás empresas que axilicedes tamén a presentación de toda esa documentación propia da empresa que lle fai facer falta á Cámara para solicitar e para poder tramitar correctamente a xustificación da subvención ante o IGAPE. A colaboración por parte das empresas. E bueno, en resumo, non teño máis que decir. Eu penso que representa unha gran oportunidade para a proxección das empresas galegas no exterior, para a proxección, ademais, conxunta e arroupada. Sabedes que normalmente achegamos a este programa FOESGA un programa FOESGA a grandes empresas tamén, que esperamos ter publicado, bueno, esperemos que a finales deste mes, que nos posibilita non só que vayamos a unha acción agrupada de pymes, sino que podamos ter ao lado tamén unha gran empresa que probablemente nos dá máis prestixio, nos dá máis visibilidade no exterior, que son accións tamén que ás veces apoiamos con viaxes institucionais, ou que pode facilitar, dependendo dos mercados, todos o sabemos, contactos de outro tipo aos que non chegamos a veces coa simple presenza das empresas. E
animarvos as empresas interesadas a que medredes a nivel internacional e a que aproveitedes as ferramentas que vos brindamos agora mesmo o IGAPE e as cámaras de comercio tamén. E vamos ao tema de preguntas que poida haber pendentes. Sí, pasamos agora ás preguntas sobre esta liña. Temos aquí a primeira de Alejandro que pregunta a partir de cuándo se puede inscribir. Entiendo que es solicitar, Sí, bien. hacer la Alejandro, solicitud. Alejandro, Alejandro se le pregunta también por las transferencias informativas, ¿no? Las inscripciones, como acabo de decir, van a ser individuales para cada tipo de acción. La acción la convoca la Cámara. Me consta además que alguna Cámara está haciendo preconvocatorias en este momento en el que no puede hacer otra cosa, no puede hacer una convocatoria porque no estaban todavía publicadas las bases. Entonces hace una preconvocatoria y dice, vamos a asistir a la feria X en el país X. Abrimos el plazo de inscripción y dependiendo de las fechas que tenga esa feria, también fijará una fecha en la que en esa propia convocatoria dice el plazo de inscripción está abierto hasta tal día. Entonces, consultad por favor en este momento las páginas web de las cámaras para ver qué acciones están preconvocadas y a partir de que las tengamos adheridas nosotros mismos tendremos también el calendario y haremos la difusión de las distintas convocatorias. Pregunta Agustín, en el caso de microempresas o de autónomos, ¿se puede considerar al autónomo o al dueño de la empresa como el trabajador que es obligatorio tener? En caso negativo, ¿podemos considerar un trabajador a un empleado a media jornada? Un trabajador a media jornada entiendo que sí, pero tiene que ser un trabajador. Efectivamente, es un poco injusto con los autónomos porque no tenemos un ITA o un informe de trabajo de seguridad social, pero un trabajador a media jornada en todo caso sí. Pregunta Bea, ¿cómo se eligen las ferias de las misiones? He hablado con la Cámara de A Coruña para solicitar incluir algunas que nos interesan, pero esto lo podemos extender a otras cámaras. Sí, lo comentaba antes. Por supuesto, estamos abiertos a escuchar demanda. Realmente lo importante es realizar acciones allí donde haya interés y donde haya necesidad de las empresas gallegas en acudir, siempre en la medida de lo posible, lógicamente. Pregunta Lidia, si las empresas solo se pueden presentar a las acciones que plantean las cámaras de su demarcación. Por ejemplo, si es una empresa de Pontevedra, ¿puede presentarse a una misión que organiza la Cámara de A Coruña? Por supuesto, las cámaras están colaborando con nosotros, pero están colaborando no para su demarcación, están colaborando para Galicia. Es decir, una acción convocada por la Cámara de Comercio de una provincia no se limita a las empresas de esa provincia. Es para todas las pymes que tengan un centro de trabajo en Galicia. Comenta David que hay manera de aplicar sin pasar por las cámaras de comercio. Comenta que tienen una comisión muy alta, además del gasto que se suma de las agencias de viaje, que casi no compensa la ayuda FOESGA por ese gasto extra. Bueno, la cuestión es la siguiente. En este caso, es un programa pensado para apoyar que las empresas pymes y probablemente las que tienen menos experiencia en la prospección internacional tengan un apoyo y una tutoría. Es un servicio muy importante que prestan precisamente las cámaras, llevo insistiendo durante todo el tiempo y lógicamente tiene un coste. Es un coste además que está subvencionado. Entonces, bueno, pues cada empresa lógicamente es libre de decidir si acomete este tipo de iniciativas por su propia cuenta y dentro de la estrategia individual de la empresa, para lo cual tenemos otros programas de subvención, como son el Galicia Exporta Empresas, que esperamos, antes lo decíamos, ¿no? Esperamos que esté listo también como un mes, esperamos que sí, y donde la empresa planifica y realiza las acciones individualmente y según sus propias necesidades. En este caso, insistimos, se trata de participaciones agrupadas y se trata de participaciones agrupadas que el valor añadido que llevan es precisamente esa tutoría y ese lo organizamos y ese os acompañamos
y además hacemos todo el papeleo que tenemos que hacer con el IGAPE para la gestión de la subvención y que hacen las cámaras y lógicamente tiene un coste. Pregunta Manuel, ¿dónde podemos seguir en un único lugar todas las acciones organizadas por las distintas cámaras? Bien, os comentaba, en cuanto tengamos, en cuanto podamos decir que las cámaras están adheridas, podremos publicar también, y lo tendréis tanto el enlace en la infografía como entrando en la página web del IGAPE bajo ayudas a otros autónomos, tendréis colgado un calendario común a todo lo que está planificando de aquí a marzo del año 26. Y pregunta Bea también, si ya hice la solicitud a la Cámara de A Coruña de las ferias a las que me interesa ir, ¿hago la misma solicitud a cada cámara por separado? Entiendo que has hablado con las cámaras y que son acciones que no están previstas, pero que sí os pueden interesar. Entonces, en ese caso, pues quizás os recomiendo incluso que os dirijáis a nosotros y que nos digáis, oye, pues nos interesaría que en estos sitios esperaros a que esté colgado el programa provisional, el calendario provisional, y si veis que no hay, si hay un evento que no está incluido y consideráis que realmente puede haber interés de muchas empresas, pues quizás nos lo comunicáis a nosotros y vemos la posibilidad de realizarlo. Pregunta Bea, claro, como le dices que se puede contactar directamente con vosotros, pregunta por un mail al que dirigirse directamente. Sí, bueno, yo creo que en la página web no hay ningún problema para encontrar el mail de información, que quizás es lo más rápido y lo más efectivo Sí, ahora, que no podemos ni teclear, y para deletrear IGAPE. Y le pedís, por favor, transmitid a internacionalización y desde ahí os contestaremos. pregunta Rosa, si podréis indicarnos cuándo se prevé publicar las ayudas Galicia Exporta a Empresas. Acabamos de Sí, decirlo, ¿no? aproximadamente un mes más o menos. Estimamos que estarán. Em, Mira, fíjate, estoy leyendo, perdona Andrea, que me meto por sí, medio, estoy dime. leyendo que está Odil ahí. Gracias, Odil. Es una pena que no tengas voz, porque entonces ya solucionarías muchas más cosas. Odil es la técnico de la Cámara de Coruña y dice, ya estamos incluyendo las acciones propuestas por Bea. Fíjate, qué rápido ha sido. Vale. Mm, el plan para grandes empresas, ¿para cuándo está previsto? Bueno, Sí, lo estaba comentando antes también. Sabéis que cuando elaboramos una convocatoria de ayudas, pues como es lógico, tiene que pasar por un montón de informes, autorizaciones, etcétera, y estamos en ello yo creo que para pronto, o eso es lo que me han dicho, muy avanzado todo, informes positivos de momento, y entonces en el momento en el que nos dan, para que sepáis un poco cómo funciona esto también, en el momento en el que nos dan el último ok, tenemos que llamar al DOGA y pedir fecha de publicación. Entonces, pues bueno, no sé, yo ahí diría, tenemos Semana Santa por medio, ¿no? Pero para finales de abril las vamos a tener también. En todo caso, al igual que estas, realmente ya vamos a partir de la base de que igual que estas van a ser elegibles desde el primeros de enero, pues no hay ningún problema en que ahora mismo ya se planifiquen acciones. vale. Había alguien que preguntaba por los links a estas infografías. Ainda no están publicadas na web, creo. Em, pero bueno, como comentamos, é un pouco o que aparece nas infografías é o que vimos nas presentacións de hoxe, que bueno, vimos que había algún erro, entonces corrixirémolo antes de facer esas publicacións. De todas formas, tamén vos podemos enviar a presentación que empregamos hoxe, pero corrixida, evidentemente. A ver, así me pregunta, retomando la ayuda Galicia Exporta a Organismos Intermedios, ¿cuáles son los plazos de ejecución, fecha límite para presentarlo, en base a la fecha tope 31 de enero del 2026? Pues esa es la fecha tope de presentación. Presentación de solicitudes es el 30 de septiembre. De plazo de ejecución tenéis hasta el 31 de enero y de solicitud de cobro lo mismo. Y
Pregunta otra persona si podrían estar ejecutadas íntegramente con anterioridad a la presentación de la solicitud. Se refiere a las convocatorias que están previstas por salir. Íntegramente no. Íntegramente no. Tiene que haber por lo menos algún gasto sin pagar. Vale, pois como vexo que xa non hai moitas preguntas, quedaron algunhas da anterior. Ahora chegou unha moi grande. Se vos parece, deixámolo aquí. Se queredes ir deixando algunha máis, contestámola por escrito a través do mail, enviámoslas escritas ao mail. Nada, só recordarvos que na páxina web da Oficina Económica tamén tedes colgada a programación dos webinarios que temos este mes, por se vos interesa algunha temática, aí tedes todos os enlaces para inscribirvos tamén. E nada, moitísimas grazas a todos, que teñades todos un bo día.